Segundo o alcalde Manolo González, os gastos anuais aos que debe facer fronte un concello como o de Outes polos servizos que presta a Escola Infantil Municipal é de aproximadamente uns 150.000 euros. Dese total, a Xunta apenas aporta uns 30.000. Segundo o alcalde, unha cantidade irrisoria que non abonda para poder cubrir este servizo, tan importante para municipios pequenos, como é o caso de Outes, que precisa asentar poboación. Dado que é unha competencia que é da Xunta de Galicia, pero que evidentemente nos interesa aos concellos pequenos como o noso, pois exercer, posto que queremos que haxa incentivos para que a xente nova quede nos concellos rurais como o noso concello de Outes, a nós parécenos que a Xunta de Galicia ten que reforzar o apoio que lle dá aos concellos. Non pode ser, volvo a dicir, que a Xunta de Galicia chegue a aproximadamente 30-35.000 euros dos 150.000 euros que actualmente nos custa unha escola infantil ás arcas municipais. Non pode ser. Un trato ben diferente ao que a Xunta dá, segundo el, ás escolas infantís privadas. A Xunta de Galicia o que nos achega é, como moito, e iso no caso das rendas máis elevadas, é unha axuda de 150 euros por neno ao mes. Absolutamente insuficiente, porque ademais, na maioría dos casos, é menos deses 150 euros ao mes. Sen embargo, a Xunta de Galicia, coas escolas infantís privadas, ten outra política. Establece uns prezos distintos, hasta 360 euros ao mes, porque evidentemente, se non fora así, non habería ninguna escola infantil privada que se adherira a este sistema de gratuidade que estableceu a Xunta de Galicia.